poema de Bertolt Brecht, Moitas maneiras de matar, que facía referencia, efectivamente, ás maneiras que teñen indirectas de matar as decisións políticas, entre elas non curar unha enfermidade, e que poucas destas maneiras de matar están certamente prohibidas no Estado. Aquí sucede o mesmo e poderíamos incluir a situación de milleiros de persoas enfermas e enfermos de hepatite C abandonados polo goberno do seu país e o goberno do Estado. Abandonada a súa saúde, a pesar de ser o dereito á vida un dereito fundamental. 700.000 persoas en todo o Estado español timadas, estafadas e enganadas polo seu goberno, desprotexidas. 40.000 persoas en Galicia que teñen que tolerar non só o padecemento do seu grave problema de saúde, non só a imposibilidade de non poder acceder aos novos tratamentos por causa das medidas ou das decisións políticas deste goberno, senón soportar as mentiras da administración do goberno tentando eludir as súas responsabilidades políticas. Falamos no anterior pleno dos motivos de chegar a esta situación. Dende Agre advertíamos xa que, evidentemente, estas son as consecuencias da especulación farmacéutica, da usura e da rapiña do capitalismo, porque nel as empresas privadas poden, teñen o dereito a facer prevalecer os seus intereses económicos fronte á saúde das persoas. Pero é que son empresas privadas e, desgraciadamente, cada vez temos menos investigación e servizos públicos. E iso sí é responsabilidade dos gobernos. Un exemplo é o reciclamento nos orzamentos, por exemplo, das emendas de Agre que propuñan a creación dun laboratorio farmacéutico público. Fai tan só uns meses, non sei se xa se esqueceron. O goberno central evitou exercer as súas competencias para negociar con outros estados precios máis precios máis vantaxosos con multinacional GDIA. E despois adicouse a mentir sobre os criterios de acceso aos fármacos e a limitar o acceso por criterios económicos, fixando un teito de gasto ínfimo de 125 millóns de euros para todo o Estado. Ao mesmo tempo que, evidentemente, pechaba por vontade propia a posibilidade de producir o fármaco fora da patente de Gilead. Poden, teñen instrumentos legais, pero non queren tentar. E mentres, diariamente, morren 12 persoas en todo o Estado. Cada día morren 12 persoas. Prefire o goberno beneficiar a unha multinacional usurera que xa nos vendeu o Tamiflu e que o pasado ano incrementou un 127% os seus beneficios gracias a extorsionar os precios de eses actividades. 24,9 millóns de dólares de beneficio tiveron o pasado ano que ver pola saúde das cidadás e dos cidadás. Pero hoxe non vimos falar tanto da empresa nin siquera da patente do fármaco. Vimos pedir as responsabilidades da Consellería de Sanidade, porque o goberno esquéceselle que ten competencias propias en materia de sanidade. E non só aplauden coas orellas a restricción do goberno central no acceso ao software GUI, senón que son quenes de restringir aínda máis esas condicións de acceso. Sempre que falamos de recortes, o Partido Popular é alumno aventallado do Partido Popular de Madrid. É falso que os criterios que actualmente hai sobre a mesa sexan científicos ou sexan médicos. Son criterios económicos, porque evidentemente os criterios científicos xa se pasaron cando o medicamento foi autorizado pola Axencia do Medicamento. E disto fai xa un ano. O que pasa é que cando un fixa un teito de gasto tan ínfimo como que se fixou de 125 millóns de euros para todo o Estado, hai que restringir o acceso, porque apenas van a poder mercar uns cantos milleiros de tratamentos, cando falamos, repito, de 700.000 persoas en todo o Estado e 40.000 en Galicia. E, polo tanto, o que queda claro é que o investimento pues non quere ou non teñen, evidentemente, vontade de ampliar. E que fai a Consellería? Restringir o acceso con criterios dende un inicio, dende outubro de 2014, todavía máis estreitos, máis restrictivos, valga a redundancia. E que, a pesar desta ampliación dos criterios do Ministerio en novembro e en decembro, estes non se modificaron. A conselleira, o dixo aquí, foi a ese Consello Interterritorial falando de equidade, o denunciaban tamén os propios membros da plataforma, e mantendo peores condicións de acceso para as galegas e galegos que outras persoas de outros territorios do Estado. Tivo que reunirse a plataforma de afectados e afectadas para trasladar
sometendo esas restriccións que non se mantiñan no resto do Estado. E ata o 28 de xaneiro, 14 días despois dese Consello Interterritorial, non tivo a dignidade de modificar eses criterios para mellorar o acceso. Esta Xunta non exerce as súas competencias políticas e a xente está morrendo. Isto non é unha broma, non é un xogo político. Hoxe traemos esta iniciativa da Plataforma de Afectados e Afectadas, tal cual non la trasladaron, porque evidentemente asumimos dende a Alternativa Galega de Esquerda a vontade de trasladar esa voz da cidadanía e, polo tanto, como é evidente, as persoas afectadas non van falar de prezos económicos, por eso nesta iniciativa non se fala dos prezos, pídese o mínimo, eles nos dicían outro día, eles mesmos non van poñer prezo ás súas vidas. Poñerían vostedes prezo ás vidas destas persoas? Canto vale a vida dunha persoa? Canto van a estar vostedes, señores do Partido Popular e señoras do Partido Popular, dispostos a pagar para salvar a vida destas persoas? O que piden, e así o trasladamos e agardamos que teñan a mínima humanidade de aprobalo, é que se atendan os criterios do persoal médico especialista e as persoas que teñan prescritas esas medicacións se lle proporcionen os tratamentos, poñendo todos os medios para todos os casos urxentes segundo os criterios das propias asociacións científicas de estudio do fígado. E, por suposto, que se sea inmediato, porque a xente que está en estadios avanzados e que ten problemas urxentes non ten tempo para perder nestas leas políticas en si vostedes queren aquí en Madrid ampliar máis o crédito para proporcionarles o tratamento ao que deberan ter dereito. E desde a Alternativa Galega de Esquerda advertimos tamén, a pesares de que, repito, esta iniciativa é o mínimo que consideramos que o goberno, un goberno responsable, debería facer, advertimos ademais que temos presentado xa máis iniciativas, porque a Xunta non pon ningún só euro para financiar os tratamentos. 0 euros para tratamentos de persoas que están morrendo todos os días. Iso sí, 640.000 euros en capelans do Sergas cada ano. 300.000 para un vídeo de Enrique Iglesias ou 319.000 euros na publicidade natalista para este ano. Pero queremos que nazan nenos e nenas, pero non nos preocupamos de cuidar a vida dos que temos xa, dos galegos e galegas que están enfermos e que queren exercer o seu dereito á saúde. Vostedes saberán coa súa votación de que lado se colocan.